escoitado últimamente nas prazas e peixerías galegas. Últimamente, claro, anisakis é o problema ao mundo inteiro. E que só con escoitalo provoca arrepíos nun bo número de persoas. Este bichiño tennos atemorizados e se hai un peixe que este verán está a pagar as consecuencias, ese é a pescada. Eu a merluza non a como, a menos que sea congelada. Mira que me gusta a merluza fresca, pero no, ahora conxelo e se non, pois como outro pescado. O cambio de hábitos xa é unha realidade, menos consumo de certos peixes e, sobre todo, novas mañas á hora de escoller a peza. Quero a cola, non me gusta a parte de arriba. Para min ten máis anisaki a parte de arriba. Pero sabemos realmente o que é o anisakis? Eu anisakis o vin pois na plaza, indo comprar peixe algunha vez, o merluza e tal, cando o pescadeiro a limpa e tal, pois sí que se ten falado, ten moito anisakis, ten pouco, e ves os bichiños ali. É que este parasito que vive no interior de moitos peixes e cefalópodos deixou de ser o convidado invisible do verán para converterse nun protagonista habitual na nosa mesa. O motivo, máis peixe cru e máis elaborados tipo sushi, ceviche ou mariñados. E moito ollo porque os seus síntomas poden levarnos á confusión. Empezou como con ronchas, unha reacción alérxica normal, entonces, bueno, pues antihistamínicos, hasta tiveron que ponerlle corticoides. Tuvo, creo que casi 1 ano e medio sen comer pescado que non fora congelado. Que podemos facer entón para que o anisakis non nos colla desprevidos? Sobre todo porque é un verme moi descoñecido, aínda que hai un estudio reciente que arroxa luz sobre el, Bernardo. Sí, unha investigación pioneira liderada pola Universidade de Santiago de Compostela acaba de lograr algo importante, descifrar o ADN do anisakis simplex, que é a especie máis frecuente nas costas españolas. Este estudo obtivo o mapa xenético máis completo feito ata o momento. Que fixeron os científicos? Identificaron preto de 500 variantes xenéticas e tras analizar máis de 2000 exemplares, pois desenvolveron unha ferramenta molecular de baixo custo capaz de distinguir con gran precisión as principais especies de anisakis. E que significa isto na práctica? Preguntaránse. Pois que será, a partir de agora, máis doado seguir a evolución do parasito, detectar cambios na súa distribución, tamén reforzar os controis antes de que o peixe chegue ao consumidor e entender como afecta o cambio climático o seu comportamento. Iso sí, para nós, a recomendación segue sendo a mesma. Conxelar o peixe que se vai a comer cru ou pouco cociñado, é sempre a mellor prevención, ou senón, imos onde cachadas, que nos lembre como evitalo e o tempo, pois, comprámoslle unhas pezas fresquiñas, non, Óscar? Bernardo, aquí de momento non vemos nada, estamos aquí na procura de anisakis e non vemos absolutamente nada, pero agora falamos cun auténtico experto, porque é certo que esta pescada, por exemplo, agora mesmo a xente parece que lle ten un pouco de medo, pero non deberían telo. O de mismo non, teñe que ter un poquinho de respeto se queres, pero por que respeto? O que non pode ser coller unha merluza que este a reventar de anisakis e poñerte a comer o anisakis cunha cucharilla. Claro. Aí está o problema, macho. Aí seguramente sí que che colla. Vas pillar sí ou sí, entendes? Pero se temos, por exemplo, unha pescada como esta, e nos queremos pescada, en que nos temos que fixar ou como podemos facer para eliminalo? A ver, primeiro que tendes que fijarvos é na barriga, que vos enseño o peixeiro a barriga da pescada. Vale. Si abrindo a barriga, como me dices vos, e non hai síntomas de nada, e tendes unha pescada limpia. Xa tería que estar por aí, xa teríamos que ver. Xa tería que verse por aquí algún bicharriño si o tuvera. Si é que a mellor o limpiala aparece algún, é superficial, sácase coa tixeira, punto de pelota, e non pasou nada. Entendes? É que aínda en principio, digamos, pois vamos máis alá, está incrustada na carne, que tamén pode ser. Pois o cociñala a 60 grados desapareceu o bicho tamén. Que aínda temos medo a que non cheguen os 60 grados o cociñala, pois vámola a congelar. Congelámola e tamén morre o bicho. Porque de feito, a congelación para o pescado fresco moitas veces é unha das claves. É a clave. Eu, por exemplo, aconsejo que cando vayamos facer peixe que se leva ahora moito de moda crudo ou semicrudo, como pode ser un boquerón que se coce no vinagre, a ese sí que o recomendo que se congele, aínda que sepamos que non ten bichería, congelalo igual por si acaso. Daquela hai moita xente que cando vestes estudos como o do USC que saliu falando do anisakis, entendo que volve a xurdir ese medo, pero ti dis que ningún medo, respeto e sobre todo preguntarlle aos nosos peixeiros. Aí está, que ti estás desconfiado, pois dillo peixeiro, por favor, límpiame a pesa.
abre má. E ti, cando o peixeiro xa está abrindo, xa estás mirando se vai ter anisakis ou non o ten, porque se mira, é así de fácil. Aí o tedes, que non pode ser máis honesto aquí, Santi Cachadas, que ademais imos rematar dicindo a canto temos a pescada, Santi. A 16 euros a de kilo, 8 do pincho. Aí o tedes, amigos, daquela xa sabedes, hoxe podedes comprar pescada libre de anisakis, sempre que lle preguntedes ao voso peixeiro de confianza.